Quero vos falar dun tipo de gusano moi típico agora neste tempo nas hortas que se chama gusano rosquilla. E por que se chama rosquilla? Así parece que está estirado, pero se andas nel, engrúñase como unha rosquilla. Este bicho chamase tamén gusano tronsador. E chamase tronsador porque tronsa as plantas cando son novas. Non lle fai ascos a nada, dalle igual que sean cebolas, puerros, repolos, lechugas. E ten unha maneira moi característica de comer as plantas. Vou lá enseñar porque é moi fácil de encontrar e de quitaredes do tallo, porque senón non vai a parar de comer nunca. Esta é a súa maneira de comer. Fijadesvos que está como cortada a cabeza, xusto, pois nada, a menos de 1 centímetro do que é a terra. Esta é a súa maneira de comer. Cando encontredes así, unha folliña aquí tirada, e a cabeza así cortada, esa noite comeu aquí e está aquí escondido, pero fijo, e vouno a encontrar e vouvolo a enseñar. Colledes así o cuchilliño e ides apartando a terriña toda daqui de arredor. Mira onde está. Védelo? Sí, claro. É moi fácil atopalo porque queda a dormir no sitio que come. Este repoliño queda totalmente inservible porque lle comeu a cabeza. É moi raro que sea capaz a rebrotar de si está como isto así. O sea, tendes que comprar outro repolo e plantalo no sitio. Si é puerro, podémolo deixar estar porque ten a capacidade de volver a germinar, porque a maneira de nacer do puerro é que sale sempre do medio as follas novas. Entón, vai a volver a rebrotar e no puerro non teríamos problema, podémolo deixar. O repolo hai no que sustituir